Baloncesto, Obradoiro programouse vencedor da Copa Galicia o imporse en Noia o Básquet Coruña por 85-77. Fixo con máis dificultades das previstas e a sétima victoria do Obradoiro na Copa Galicia. 7 títulos consecutivos. O equipo que dirixe Tito Díaz estivo no partido ata o último cuarto, partido moi igualado. É decidido polo acerto de Rosco Allen, que asinou 26 puntos. Zil, xogador do Básquet Coruña, rematou con 21 e foi o xogador máis destacado do seu equipo.